parece ben, empezamos. Empezas ti, Ánsilas. Empezamos esta mesa, que é unha mesa na que vamos... Non é unha mesa, porque non... bueno, todos temos unha mesa diante, me parece, non? Probablemente todos temos unha mesa con un montón de papeles e de cousas. Bueno, unha conversa que nos gustaría a todos nós que fose unha conversa en presencia e unha conversa virtual. Probablemente en algún momento cercano esperemos que podamos ter estando todos pretos unos de outros. É unha mesa sobre a lectura, sobre a lectura educación, lectura e sociedade, o papel da lectura na sociedade, na escola. Estamos 4 personas que nos vamos a presentar para empezar. Entonces, eu creo que cada un que se presente en un momentiño e xa empezamos a falar. Ángeles, empezas ti. Botámonos unha risa porque acabo de berrar con eles, mal empezamos unha mesa cando digo que berrei con eles, porque xa levo como un estigma desde pequena que sempre son a primeira da lista polos apelidos. Eixen empezade por atrás, pero vese que non me fixeron caso ningún. Bueno, eu son Ángeles Abelleira, son unha mestra de educación infantil e o motivo polo que estou aquí eu supoño que é porque son unha activista da lectura, pois dentro do chanzo educativo que a mí me corresponde, que é a educación infantil. Digo que son unha activista da lectura porque son unha persoa que estou convencida de que son o que son grazas aos libros que lín. E como estou convencida deso, é o que intento transmitirlle ao meu alumnado e o que me molesta cando vexo que non se fai dese xeito. Monse, ahora? Pois son a segunda, Ángeles Cinto. Pois eu son Monse Muriano Rodríguez, son a editora de Habitando Historias, que é un pouco o libro arredor do cal xira, bueno, non arredor do libro, pero xira a temática do libro, xira este faladoiro. Profesionalmente son profesora de didáctica da lingua e da literatura na Universidade da Coruña e creo que desde que teño uso de razón quixen a lectura, quixen e amei a lectura xustamente nun contorno que non era lector, que ese é un tema tamén moi interesante do que poderíamos falar, pero agora é a presentación. E do que fala precisamente tamén Fina no capítulo, no seu capítulo, Fina Casal de Rei, no seu capítulo do libro. Entón, bueno, quizáis por iso, pois porque os libros non estaban cerca de min e tiven que ir como puiden, non? O primeiro libro que tiven nas mans pois foi como un gran tesouro, non? E, bueno, pois iso, é unha persoa moi políticamente incorrecta, seguramente. E no da lectura, pois seguramente tamén. Moi ben. Nair? Pois eu son Nair García, son docente de Lingua e Literatura, fai 2 cursiños, exerzo aquí en Vigo, concretamente en Teis, e nada, como acabo de dicir, a miña experiencia é curtiña, pero a verdade é que xa me deu pois para picar así todos os ámbitos, porque, bueno, investiguei un pouco, experimentei sobre animación a lectura tanto na aula como agora estes mesiños que nos deixou a COVID, pois como responsable da biblioteca. Entón, aínda que non fixen moitas prácticas reais, pois o que si é que lle di moitas voltas á cabeza sobre como fomentar a lectura, sobre que tipo de animación a lectura facemos ou está na nosa man facer, e agora xa coa lectura do maravilloso libro que coordinaba Monse, pois xa, en o que participa Ángeles, pois xa a verdade que tomei interesantes notas e fixen máis reflexión aínda. Así que intentarei achegarvos a miña pequeniña experiencia e o que eu poida. Bueno, moitas gracias, Nair. Eu son Javier Pintor, que encargáronme un pouco coordinar a mesa, pero creo que vamos a coordinar todos e vamos a intervir todos, porque creo que todos temos preguntas tamén para facer, non? Alrededor deste libro que inspirou un pouco o taller, que inspirou este debate, esta conversa, pero, bueno, todos temos, creo que somos emprendedores da lectura, non? Eu son Javier Pintor, soy profesor de Lingua e Literatura secundaria e bacharelato, pero dende fai bastantes anos traballo nun centro de formación de profesores, non?
nos centros de formación de profesores facemos moitas cousas, pero a mí o que me interesa moito no centro de formación é todo relacionado ca lectura, ca escritura, co ámbito lingüístico. Teño a sorte de que levo moitos anos traballando no ámbito das bibliotecas escolares de Galicia, non? Tive a sorte de empezar moi pronto con unha persoa que me abriu os ollos para este tema e despois xa entrar a colaborar moi directamente ca asesoría de bibliotecas escolares, o que me deu unha perspectiva do papel da biblioteca, do papel tan importante da biblioteca nos centros e o papel tan importante da lectura. Ao marxen deso, fago moitas cousas alrededor da lectura fora do ámbito escolar, non? En moitas institucións culturales, feiras do libro, etc. E realmente, eu sempre lle digo a xente que a mí o que me gusta facer realmente, non? Vivir entre os libros, entre lecturas, entre escritores. Creo que, como dice Ángeles, é unha forma, me gusta moito o título de Habitar o Mundo, unha forma de comprender o mundo, é unha forma de ampliar horizontes, non? Entonces, eu síntome con moita sorte por estar con vos e porque a lectura sexa unha parte importante da miña vida persoal, profesional e do meu tempo de ocio e de prazer. Non creo que cando se dan todas estas variantes e se xuntan, pois, bueno, un se sente afortunado, non? Bueno, creo que podemos empezar a debatir de moitos temas. Un dos primeiros que se me ocurriu foi que xa que estamos facendo este debate, esta conversa a través da rede, porque non o podemos facer en presencia, isto ven dunha situación que estamos vivindo, non? Que é a situación de confinamento destos meses, con toda a alteración que produxo nos ámbitos sociais, educativos, económicos, etc. Pero estudios xa que saíron nesta temporada, por exemplo, da Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez e de outros medios, do Ministerio, sitúan a lectura como unha das ocupacións fundamentales de moita xente, non? Durante estes meses, non? Hai un estudio da Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez dos primeiros días da pandemia, da situación das familias en casa, que a lectura, xunto con outras tarefas, non? Que non vamos a comentar aquí, pero había moitas tarefas, que organizar a casa, a cociña e tal, pero a lectura ocupaba un lugar primordial en moita xente. Hai datos incluso de plataformas como Nubico que dice que a lectura en formato digital aumentou máis do doble ou do triple, o consumo de libros en digital, pero tamén o consumo de libros, en este caso dos libros que había en casa, etc. Entonces, a mí me leva a pensar moitos temas sobre a importancia da lectura no noso tempo, pero tamén en momentos de crise, porque en este maravilloso libro de Michel Petit, que habla del placer de la lectura, o el arte de la lectura, non lembro exactamente o título, en tiempos de crisis, ela fala de que en moitos momentos da historia, en a crisis de Estados Unidos, nos anos 30, que a xente se volcou nas librerías. Ahora, no 2001, co da Torres Gemelas, dice que moitos negocios vacíos das librerías de Nova York cheas de xente, non? Na Segunda Guerra Mundial, en Rusia, en moitos países, en Alemania, a lectura alcanzou grandes estadísticas de xente en das librerías, as bibliotecas, o consumo de libros, non? E que o público buscaba, que se volcaba hacia lo escrito para comprender lo que estábamos vivindo. Entonces, quería falar un pouco desto, que como vedes vos esta situación, moitos centros... Eu tamén fago así. Eu tamén fago así, Ángeles, Vale, sí, por eso. Quero decir, se os parece isto que é real, que non é real, que é unha situación residual, que vai a ser de un momento e cando remate isto, como tantas cousas que pensamos, isto va a transformar a sociedade, isto ou non va a producir ningún efecto. Como vedes todo isto, vos as tres? Desde vos a opinión de docentes, nais, etc. Falo eu, veña, para que non diga... Para que non diga Ángeles que sempre fala de primeira, pobre. A ver, eu fago así un pouco coa cabeza que vía que Ángeles tamén facía. A ver, non quero ser pesimista, porque aparte non vai comigo tampouco selo. Bueno, son pesimista máis comigo mesma, pero cos demais sempre dou unha imaxe exterior que nada ten que ver co pesimismo, non? Entón, eu podo falar desde a miña experiencia persoal. Desde a miña experiencia persoal, claro, os docentes
Nair ben o sabe tamén, e Ángeles tamén, aínda que en infantil supoño que a cousa sería diferente agora no confinamento, non? Supoño que sería algo diferente, aínda que precisamente son os que máis necesitan ese contacto, non? Pois a cantidade de traballo o que nos vimos sometidas, de traballo que non sei ata que punto sería efectivo, que realmente eso de ler por prazer e de estar confinado e estar lendo, eu sentada nun sofá e cunha taza de té, pois no meu caso non foi así. máis ben todo o contrario. Sí que é certo que polas noites, cousa que durante, cando a vida normal de antes, non o facía porque chegaba moi cansada de andar por fora da casa e demais, sí que polas noites sí que me dediquei a ler, e lín máis o millor que en época normal de traballo, pero pola noite, exclusivamente pola noite. Eu creo que a xente que leu é xente que xa é lectora, quero dicir, non creo que de repente, a ver, sexamos sinceros, habendo Netflix, HBO, Amazon Prime, A3 Media Player e patatín e patatán, vos realmente pensades que a maioría da poboación se ia a poñer a perder o tempo e aproveito porque é algo que di Paula Carballeira no seu capítulo de perder o tempo, lendo? Eu creo que non, e tampouco creo que haxa unha transformación da sociedade moi grande. O gallá fose así e fose para ben. Eu non a vexo. Mais ben vexo o contrario, vexo reticencia cara ao outro, vexo non te me achegues, vexo malas caras, vexo, non sei, non vexo que a sociedade vai a cambiar para ben, pero iso é unha cuestión que penso eu. O mellor sí que durante a situación de confinamento sí que cambiou, efectivamente, ou a xente sí que leu máis. Estou de acordo en que probablemente fose aquela que xa lía, non? Obviamente, o feito de termos tempo pois implicou que lemos máis, eu creo que iso é, en xeral, polo menos, sen datos na man, non? Pero tamén estou de acordo en que non vexo que isto transforme a sociedade. Vexo que transforma igual que transformou, por exemplo, a xente en reposteira, non? Fixemos máis postres. É panadeira, de todo. É de todo. Pero sí que eu creo que é un cambio puntual, iso non me cabe dúbida. E se chegou a transformar, probablemente fose no ámbito adulto, porque eu creo que no momento no que tocamos o ámbito, por exemplo, da adolescencia, pois aí non creo que se incrementasen o nivel de lectura. Pero o que sí que me gustaría é, porque eu estiven vendo, imagino que vos tamén durante o confinamento, así se seguides algunhas bibliotecas nas redes sociais e tal, o que sí que se produciu, eu creo, foi que aumentou a interacción, a lectura compartida, sobre todo, ou polo menos o que eu vin así, non? A lectura compartida entre nais e fillos, nais e pais e fillos e fillas, ao mellor que favorece un pouco iso, non? Sen ser tampouco especialista nin ter datos da situación anterior, pero iso foi o que puiden ver eu así polas redes, iniciativas levadas a cabo dentro das bibliotecas para que algúns pais e nais lesen contos para toda a comunidade escolar que se penduraban nas redes. Non sei, ao mellor esas iniciativas sí que se viron favorecidas e ao mellor aí sí que poder vir un xermolo de cambio ou de futuras actividades que se sigan mantendo no tempo. Pero a ver. Eu non sei, e tampouco quero ser negativa, pero estiven a seguir o informe da Fundación Germán Sánchez Ruy Pérez e o que me falta é o dato, que non o vin, ao mellor non souben ler eu o informe, si vin o incremento, horas, consumo de libros, pero non vin o incremento de lectores. Porque donde caemos é no que decimos sempre, os que len moito e os que non len nada. Porque é o que di Monse, teñen tantos competidores que as series, vamos a ver, o que non era lector non caeu nesta temporada na lectura. E moito menos, claro, e moito menos nunha situación como esta. Buscas o que che gusta, o que... Eu, sinceramente, pasoume o mismo que as miñas compañeiras. Quizáis foi a época que menos lín,
porque entre as tarefas que tiñas que desenvolver o ámbito relacional e familiar, pois que eso eu creo que vai a ser o gran favorecido deste período, pois que favoreceu moito as relacións familiares, que se van a soster no tempo, non o sei, cando menos o tempo que viviron as criaturas, as crianzas cos seus pais, a convivencia cas persoas maiores, cos que tiñamos na casa, iso é algo que ninguén nos pode quitar. Vamos a ver, non se sosterá daqui en diante, pero non nos poden quitar. De modo que o que vos decía, eu creo que leron moito os que xa lían. Non creo que se botaran a ler os que non tiñan ese hábito. Máxime, cando non se podían mercar libros. Bueno, ben é certo que se podían comprar libros e non todo o mundo fixo o mesmo voto que fixen eu, que dixen non merco un libro en calquer distribuidora ata que abran as librarías, porque o día que abran as librarías vamos a ter que botarlle unha man moi forte porque están moi perxudicadas económicamente. Pero é certo que houve xente que mercou a través das cadenas de distribución e esas cosas. Agora, o que vos decía, o incremento, o gallafo son incremento de lectores e non só de lecturas. Mirade, hai porque algunhas cosas das que contastes din a ir o tema desta actitude das bibliotecas escolares, estos blogs tan vitalistas, a xente compartindo lecturas, as familias. Hai outro dato da Fundación Germán Sánchez Rui Pérez, que a mí me pareceu moi interesante, xa non dos hábitos, que durante a pandemia moitas nais, moitas familias foron conscientes da importancia de leerlle aos seus fillos contos na edad de prelectura, non? Que un estudio que fixeran fai moitísimos anos, os datos eran moito máis baixos que os datos que teñen na actualidade. E estaba pensando que, claro, que sí que hai moitos estudios anteriores a estos que din que los niños cuyas nais lles len historias cada noite antes da fase de lectura, en la fase de prelectura, tienen o doble de posibilidades de convertirse en lectores que os nenos que non lles len contos, non? Entonces, claro, estou de acordo con moitas das cosas que decides, pero sí que tamén, porque cada un lee, a veces lee el que sempre leía, é moi difícil na situación actual con tanta mercado audiovisual levar aos rapaces a este tema, que despois podemos falar deste tema tamén, non? Pero como vedes este tema? Claro, porque o ámbito da familia, o ámbito da lectura, eu falei con moitas compañeiros ao longo destes meses que teñen nenos pequenos, compañeiros máis novos que están en escolas, no centro de formación, e sí que me contaron moito de que todas as noites tiveron tempo agora de lerles contos que en outras fases da súa vida non teñen. Non sei como vedes este tema, se os parece importante, se un tema axial na lectura, se non é... Se vos parece, como é o ámbito máis relacionado co meu traballo, pois comenzo. En efecto, ese contacto, eu sempre digo que a relación que se establece coa lectura, o fundamental, é a persoa que fai o papel mediador entre o libro e o lector. Iso é o determinante. E nas idades coas que eu traballo, que son de 3 a 6 anos, malia que eles non son lectores, é fundamental ese papel que xogan os pais, pai ou nai, ou as persoas maiores, un irmán, porque é ese vínculo que establecen que é un vínculo que se vai a manter de por vida. Se somos capaces de enganchalos, e eu digo sempre, se somos capaces de enganchar os rapaces cando aínda non son lectores, serán lectores de por vida. Pasarán os seus altibaixos, porque hai moitos que foron grandes lectores ou grandes devoradores. Vamos a quedarnos con devoradores para evitarnos meternos a falar tamén dos prelectores. Temos grandes devoradores de libros que, chegado os 9, 8, 9 anos, teñen unha caída, un baixón, igual que o teñen na adolescencia. Pero é un hábito adquirido que vai a permanecer aí de por vida. O raro é que alguén que foi lector na súa infancia non nos sexa de adulto.
Por iso é fundamental o que facemos na escola. E aí ven a miña colaboración. Vamos a ver, eu hoxe estou aquí nesta mesa non porque sexa a do primeiro apelido, sino porque eu supoño que son a que repito máis veces a palabra docente. As miñas compañeiras viron que era a que tiña máis relación ca escola e dixeron que vai a Ángeles. Non é iso. Elas o que querían era escurrir o bulto, porque calquera delas, das 10 que conformamos, e eu digo así porque é bo que se saiba, calquera das que integramos o libro, o seu tema ou o tema que desenvolven é un tema que ten que ver coa educación, tanto a que fala das mulleres esquecidas, como a que fala do enganche lector, como quen fala pois de perder o tempo, etcétera, etcétera. Pero, digamos que de todas elas, a que máis en contacto directo está cos pequechos son eu. E, bueno, eu aí eso baso a miña colaboración, porque creo que é fundamental que se lea na escola. Agora ben, como lemos e como facemos as escolmas de lectura e todas esas cuestións, se queredes o deixamos máis para adiante e iremos entrando polo miúdo en todos esos detalles. Bueno, no meu caso, como receptora nas miñas aulas dos que algún día foron nenos e nenas e que queren ser profes de educación infantil ou de educación primaria, teño que dicir que nese sentido a cousa está mal. E que, estou quedando... a ver se logo subimos un pouco o ánimo, pero agora mesmo se nos pregunta como docentes, non? Que é un pouco o que dicía Ángeles. Eu impartín durante uns cantos anos, agora non a estou impartindo, unha materia que era literatura infantil e juvenil e a súa didáctica. Unha materia optativa, que ese outro tema, optativa, do grau en educación primaria. Sí que é certo que eses rapaces e rapazas que acollían como optativa, sí que había neles un certo interés, pero interese por isto probablemente me vai a servir para cando sexa profe, porque non sei nada de literatura infantil e juvenil, e seguramente pois unha cousa máis. Pero non realmente, sí que me atopei con casos, e con casos moi que me marcaron a min tamén como docente de alumnas que sobre todo alumnas, pois apaixoadas da lectura e que desas alumnas que cando entras na aula dis, pero que fago aquí se ti sabes aínda máis que a min, non? E que non sei, que aprendes moitísimo con elas, pero na maioría dos casos non era así. Facíamos sesións de lecturas compartidas na biblioteca da facultade, que temos ali un recuncho de lectura precioso, moi acolledor, non? Porque o lugar é moi importante. E aí compartimos experiencias, compartimos tamén momentos de emoción, nos que elas e eles falaban dos seus inicios na lectura e é incrible como eses inicios que normalmente eran fantásticos, non? De como lles lía a súa nai, ia dicir o seu pai, pero teño que dicir que na maioría dos casos non é así. Tampouco teño unha estatística, pero, home, sexamos francos, entre as iniciativas que houve agora durante este confinamento, eu destacaría pero moitísimo, como moi boa iniciativa das bibliotecas municipais que houve aquí no Concello da Coruña. Houve moitas nais contadoras, se houve pais contadores, eu non o sei, pero eu non os vin. Pero nais contadoras houve moitísimas, e moi boas contadoras. Bueno, sempre me falaban nesas lecturas compartidas, nesas charlas, sempre ao final falaban de que houve un momento, como dicía antes Ángeles, que romperon coa lectura, que non se sabe por que nin por que non, moitas veces foi cando entraron no instituto, outras veces foi xa na primaria, teñen moi bo recordo da etapa de infantil, pero logo hai como que se vai perdendo, non? Como que hai algo que se perde polo camiño, co cal, e aquí ven a cuestión que eu me formulo. Non sei se é moi pronto para formulala, pero hai algo que non estamos facendo ben no ámbito educativo,
Digo, non estamos, porque todos os 4 somos membros do ámbito educativo. Aí hai algo que falla. Pois eu, se me permitides, por ligar un pouco as dúas intervencións e tamén para aplicalo ao meu ámbito, digamos que a secundaria ou bacharelato, pois gustaríame rescatar a idea esa, Ángeles, do vínculo, non? Ti falas de que, bueno, ti ensinas a ler, porque a lectura pois vai vencellada ao feito de aprender a ler, non? Mantedes o pulso da contada de historias, non? Iso creo que a secundaria chega pois un pouco destrozado xa, non? Porque moitas veces pois non se mantén. Os adolescentes non len non comparten a lectura normalmente coa súa familia. Hai algúns que sí, non? Eu tiña unha familia o ano pasado que me recoñecía o pai, neste caso era o pai, pero tamén concordo contigo, Monse, con que é a excepción, que se van sumando, pero vanse sumando, non? Pero decíame, eu leolle desde pequeno o meu fillo, un día dixenlle, mira, a ti no momento no que che dé a vergoña, avísasme, paramos, E o neno non lle pedía que parase, non? Pero é a excepción. Entón, eu sí que creo, Monse, que é moi importante o labor de formar o profesorado tamén, o futuro profesorado sobre todo, posto que ao final somos nós os que temos que os que pasamos moitas horas con eles, dándolles a tabarra coa lectura e intentando animalos, posto que non hai outro vencello familiar, en principio a adolescencia non chega tan forte, non? A min gustaríame, ou eu o que intento dende as miñas clases e dende as actividades que propoño é recuperar esa lectura compartida. Eu entendo que o noso propósito é conseguir lectores e lectoras que lean no seu salón da súa casa en silencio e si vale, pero tamén, por que non, que está moito máis na nosa man, por que non darlles o goce da lectura compartida, non? Entón, eu dedico sesións normalmente a facer tamén algunhas actividades na biblioteca de ler simplemente, para que se produza pois esa maxia que se produce coa lectura oral e que se trata amplamente no libro, non? E que é o que acontece? Pois que aí descubren a forza da palabra e tamén que ao final experimentase a lectura individualmente para crecemento persoal, para descubrirse a unha mesma, para imaginar outros mundos, pero tamén ao final estás tendo un vínculo co grupo, que é algo tan importante na adolescencia, non? Ti e os teus compañeros, cos que logo vas comentar nas redes sociais e no recreo, pois estades experimentando o mesmo texto, co cal é outro tipo de vínculo, pero creo que tamén hai que darlle importancia á lectura compartida de maneiras diferentes na adolescencia. Pero estou de acordo, Monse, con que é unha asignatura pendente. Eu neses... Ui, perdón, Nair, que te interrompí. Neses 4 meses de materia optativa que se me dan, creo que facemos cousas interesantes precisamente por ese lado, non das lecturas compartidas, porque teñen que facer verdadeiros esforzos para lembrar cal foi o último libro que leron, pero a mí o que máis me interesa é o primeiro que lles leron ou o primeiro que logo leron eles autónomamente. E de verdade que vos xuro que tivemos momentos tan fermosos, pero de abrirse, e aí ou que rematas o curso e che di un estudante: Monse, pois mira, xa conseguiches que este ano vou ler polo menos 3 libros. E eu, vale, pois 3 libros, pois xa está. Pero, ou casos como dunha rapaza que tivo unha adolescencia bastante problemática, con moito conflicto interno e familiar e demais, e me contou como unha profesora, aí está a parte bonita da historia, para que se vexa que os profes facemos grandes cousas nese sentido tamén, como unha profesora, a súa profesora de literatura, preguntándolle, falando con ela, tal, descubriu que lle gustaba moito a novela negra, o tema das investigacións e tal, e lle chegou cun lote que tiña ela de colección das novelas de Agatha Christie, e empezou por aí. E resulta que se fixo superfan de Agatha Christie, e despois de Agatha Christie, pois seguiu, ata que chegou a ser outra vez lectora como era antes de esa etapa
Entón, bueno, quero dicir, pero sobre todo que distina ir, compartir, e a lectura en voz alta. Eu que son moi fan da lectura en voz alta. Mirade, Ángeles, di, queras. Nada, o que ia a decir seguramente é o mesmo, que estamos empezando a tocar oso. Eu creo que empezamos a chegar ao fondo de onde temos que chegar nesta conversa, nesta charla, que non ven a ser outro que, e é algo que eu defendo ou afirmo no capítulo que me corresponde, que en 15 anos que temos aos rapaces no ensino obrigatorio, que veñen a ser 18 en realidade, sumados 3 de educación infantil, sin 18 anos ou en 15 anos non somos quen de facer lectores, temos que entendelo como un fracaso educativo. E aí ven o problema de sempre. Eu non sei se é o do ovo, se foi antes o ovo ou a galiña. Vamos a ver. Eu non sei se os rapaces non leen porque os seus docentes non leen, ou os docentes non leen porque foron rapaces que non leron. Sexa como sexa, é a pescadilla que se morde a cola. En calquer caso, todo ten remedio. E como ti dis, Monse, vamos a ver, na formación inicial do profesorado ten que ser unha asignatura obrigatoria, pero obrigatoria non unha optativa. E eu digo sempre, non é falar sobre a didáctica non só, disculpa, non só da didáctica da literatura. Moi boa esa concepción e ese aproveitamento didáctico que se pode facer dun libro. É máis, a lectura é máis que o aproveitamento didáctico ou curricular. É máis que coñecer a historia da literatura. É facer lectores, saber como enganchar lectores, saber como ler en voz alta, saber escoller os momentos para lerlle ao seu alumnado, saber utilizar estrategias para enganchalos na lectura. E despois, Javier, ti, porque estás na formación permanente, sabes que tamén é outra asignatura pendente. Se non foron lectores, hai que facelos. Nós temos un amigo no Brasil, que é o xefe da división da formación do profesorado de educación infantil da prefeitura de Sao Paulo. As cifras son abrumadoras. No Brasil as cifras sempre son abrumadoras. El ten a responsabilidade formativa de 55.000 docentes de educación infantil. Son a prefeitura de Sao Paulo. Bien, este home ten como norma non empeza ningunha actividade, porque ali teñen a figura do coordinador pedagóxico, que, bueno, ven a ser a medio camiño entre o coordinador de formación e o asesor de formación que temos aquí en España. Bueno, este home non empeza ningunha actividade de formación dirixida a mestres sin facer unha lectura. Di que ninguén pode dar o que non ten. E se non nos afacemos a ser lectores e eles a acostumarse a escoitar e a disfrutar dunha lectura, malamente van a saber facer escolmas para o seu alumnado e facer lecturas para o seu alumnado. Entón, o asunto clave, pero con reservas, digo ao final do meu capítulo, dicen que ninguén veña dicindo agora necesitamos máis formación do profesorado. O que necesitamos é máis vontade por parte do profesorado para comprender que a lectura é un aspecto clave no éxito educativo. Eso é o que necesitamos. No, a ver, eu estaba pensando que, claro, que falla, saiu en algún momento, que falla no sistema educativo para que os rapaces, como pasa en lectura, como pasa en outros ámbitos, no ensino de idiomas, etc., en tantos ámbitos da educación, que falla para que os rapaces, despois de tantos anos, non salgan lectores, pero claro, la lectura é un tema... A ver, os currículos están moi sobrecargados, hoxe en día había lingua e literatura, solo hai lingua, case, hai pouca literatura, pero por outra parte, e descontando, temos un contexto moi fértil, porque temos unhas bibliotecas escolares superpotentes, con clubs de lectura, con programas maravillosos, con actividades, con bibliotecas vivas, con bibliotecas municipais, por exemplo, na Coruña, pero en Santiago, en outras moitas cidades que fan unha labor impresionante, con clubs de lectura para pais, familias, etc. Temos un contexto e moitas ferramentas para que isto sexa así, pero claro, eu estou pensando que Ángeles, e además ti estás en formación dos futuros docentes, Monse, claro, é moi difícil, a ver, o termo lectura ten unhas connotacións que hai que ler. Claro, falamos
de un término que utilizamos moitas veces, prazer, gozo, toda esa semántica asociada ao tema do pracenteiro con necesidade, esforzo, etc. Entonces, a veces, conxugar estes dous términos é moi difícil, non? No libro, por exemplo, se fala en algúns dos artigos, Francisco Castro dice que as campañas de promoción a la lectura fallan, o dicen moitos teóricos, non? Que los discursos en torno a la lectura tienen que algo que va en contra de lo que pretenden defender, ¿no? Que moitas veces pretenden impoñer con algo que non podes impoñer, ¿no? Entón, e despois tocamos con un tema que eu estou moi de acordo. Claro, como ti transmites a paixón por la lectura? Porque en la lectura, despois podemos falar deste tema, hai un componente emocional importante, porque unha cousa é ensinar a ler e outra cousa é animar a ler. Eu creo que son dous termos totalmente diferenciados, non? Como ensina moita xente a ler que non lee? Porque a pescadilla que decías tú, o ovo antes da galiña, la galiña antes do ovo. Todos temos moitos compañeros, si queremos tocar, que ti o dis no libro, Sí, claramente. Todos temos compañeros que non len. Igual que hai familias que non len. E que hai familias desfavorecidas que non len, porque, bueno, eso sería meternos en un terreno un pouco complicado, non? Entón, como... No, real. Nun terreo real. Desfavorecidas e favorecidas. E favorecidas, e favorecidas. Desfavorecidas e favorecidas. E favorecidas, sí. Porque é máis fácil, pois, conectar o neno ou a nena pois cun xogo, un videoxogo que o ten atontado durante 2 horas, resulta máis fácil que se conecte pois coa lectura. E cando falamos da lectura, falamos tamén da contada, porque claro, eu ao principio dixen que eu viví nun contorno no que a lectura non estaba presente, pero non estaba presente porque meus pais non tiveron a sorte de recibir unha formación, son persoas moi maiores, pois que non tiveron estudos e que se fixeron a si mesmos, son grandes traballadores. Pero a miña nai era unha gran contadora, entón o millor veu de aí, cuidado, que a miña nai era unha gran unha gran contadora. Pero o asunto da... Ai, que se me foi bueno, é o que ten, que me lío. Non sei que ia dicir. Bueno, pois é igual. Falabas da importancia de contar, dos teus pais, que a túa nai era unha gran contadora. Sí, non, dixo unha cosa. Sí, dos docentes, do papel dos docentes, sí. Quen lee, quen non lee. A ver, estamos de acordo. Sí, estamos de acordo en que a lectura é moi importante, non? Parece ser que estamos todos de acordo. E se é tan importante, por que pasa o que pasa? É que ese é o asunto. Porque todo o mundo fala de educación literaria. E que é a educación literaria? Porque se a educación literaria é o que se está a facer, mellor non lle chamemos educación literaria, chamémoslle calquera outra cousa menos educación literaria. E logo, o máis importante é iso, que eles nos conten o que fan, porque o que leen, porque non é que os adolescentes non lean, por exemplo. No caso dos adolescentes, e fala diso Andrea Maceiras no capítulo do libro que se dedica precisamente á lectura en adolescentes, fala dos booktubers, fala da literatura transmedia e todo iso, os adolescentes agora mesmo están utilizando os dispositivos móviles para ler. A través, sobre todo, dun montón de plataformas, pero hai unha que se chama Wattpad, na que a xente crea historias, ti creas unha conta, tes a túa conta en Wattpad e aí creas as túas historias, que moitas veces son o que se chama fanfiction, que é que ti colles, en fin, a calidade literaria, mellor non falemos, pero os protagonistas desas historias que crean os propios adolescentes son personaxes famosos, por exemplo, eu que sei, Selena Gómez, Taylor Swift, cantantes ou actores famosos do momento, son os protagonistas desas historias. E non len, devoran esas historias. De feito, hai historias desas, das que están en Wattpad, que logo se fixeron grandes bestsellers, como o famoso After, que, en fin, fala dunha relación tóxica, é bastante tremendo, pero After está sendo lido por nenas, sobre todo nenas, pero tamén rapaces, supoño, de 12 anos.
E as nais, porque iso escoitei eu, o teño escoitado por amigas, as nais super contentas, moi contentas, de agasallarlle en Nadal after a súa filla, que é un tocho así de 1000 páxinas, porque, como lee a miña filla. Entón, iso tamén pasa porque por ignorancia das propias nais ou pais que non saben realmente que é o que leen os seus fillos e fillas. Non sei, é un pouco esa historia. A ver, porque claro, aí estaría un pouco o debate de nos queremos crear lectores e lectoras, pero tamén nos interesa crear un determinado tipo de lector ou lectora. Home, sí, crítico, sí. Claro, crítico e tamén, pois no meu caso, por exemplo, os docentes de lingua e literatura galega, o que desexamos é crear un lectorado que despois hace dos clásicos e lle encante e tal. Claro, tamén hai que ver que o mellor iso non está nos intereses do alumnado, polo menos non dos primeiros cursos, claro, e bueno, para iso tamén temos unha fantástica literatura infantil e juvenil, que alguén no libro, non lembro quen, creo que Andrea Maceiras precisamente, dicía que son eses chanzos para logo converternos noutro tipo de lector ou lectora. Eu non sei se teño moitas reticencias a que lean After. Non, o interesante é que, a ver, non coñezo After, igual despois estou dicindo unha aberración, vale, pero... Un 50 sombras de Grey, pero para adolescentes, básicamente. De acordo, vale, pois ímolo aceptar. No, pero bueno, hai unha relación de sumisión da rapaza ao rapaz, bueno... Ben, vale, pero mellor ese é o primeiro chanzo para que logo accedan á lectura. Igual que quen comentabas ti que empezou pola novela negra como enganche para despois ler outras cousiñas, non? Eu creo que tamén me parece que outro dos grandes debates ou non debate, porque creo que hai consenso sobre isto xa, que o da obrigatoriedade que vai asociada á lectura tampouco aparece moitas veces que o público adolescente nin o adolescente nin ningún pois se sume ao carro da lectura, non? E moitas veces o que dicía Javier, pois que nos poñemos na tesitura de hai que ler, tes que ler e ademais seleccionamos unhas determinadas lecturas porque non todo vale e lectura é, pois iso, ti só ou soa no teu cuarto, en silencio, etcétera. Non sei, eu creo que en calquera caso o que teñen que experimentar para converterse en futuros lectores e lectoras é a maxia. Esa maxia tan complicada de transmitir que decía Javier tamén, e creo que no momento no que se toca esta tecla, pois é cando se pode ter éxito, non? A cuestión é como se fai. Pois non sei, supoño que recreando de calquera forma que sexa posible, achegándose ao máximo a ese momento. E iso é compartindo os textos, que era o que decía Ángeles tamén no seu artigo, non todo vale, non vale para animar a lectura a facer cousas que non teñen nada que ver co libro, co propio texto. Hai que ir aos textos para chegar a maxia, a palabra, digamos, non? Ou tamén o teatro, que tamén aparece por aí no libro, pois é unha forma de achegar as propias palabras, o discurso, o que é a lectura, non? Ou polo menos así o vexo. Eu creo que a problemática de por que non conseguimos crear lectores e lectoras é algo moi amplo, que ten un montón de paus que analizar e que tocar, e que, bueno, é complexo, pero non imposible. Eu creo que tamén, igual que, como é tan complexo, pois hai moitas maneiras tamén de abordalo e quizáis de ter éxito. Pero eu non teño a chave máxica, eso sí que... Ninguén ten a chave máxica, o gallá tivéramos. Pero mellor, incluso, aínda que tivéramos a chave máxica, tiñamos que ter claro se nos interesa que lean ou que lean de calidade. Porque iso é o que estaba desapuntando nas vosas intervencións. A min váleme que lean, pois eso, After, dixestes, non sei como dixestes que se chama. Ese mesmo problema o teño eu co meu alumnado, malia non ser lectores. Vamos a ver, sabedes que nas casas o que se agasalla moitas veces é ese libro cheto, ese libro troquelado dunha ínfima calidade literaria, incluso plásticamente as ilustracións son bastante planas, estilo factoría Disney.
Bueno, eu nunca lles digo, ás veces cando lles comento, traedme da vosa casa o libro que máis vos guste. Se me chegan con un desos libros ou mo traen unha mañán porque lle apetece que yo lea eu, podo lelo, pero tamén vos vou dicir unha cousa, e sinceramente, leo con moi pouquiño entusiasmo e sin maxia. E cargo as tintas, cando leo, un desos libros potentes que teño eu ben escolmado, despois decido se amoso ou non amoso imaxes, bueno, en función da calidade das imaxes. E aí, vamos a ver, eu no capítulo que me encomendaron, eu insistí moito nesa cuestión de que lle compete á escola facer lectores de calidade, literariamente curiosos, literariamente exquisitos. E iso só podemos facer ofrecéndolle boas lecturas. E o único antídoto, e iso sabemos todos, o único antídoto que hai contra as malas lecturas son as boas lecturas. Cando ti afas a un rapaz a uns textos literariamente potentes, van a desbotar esos textos pois cunha linguaxe. A miña sobrinha o outro día se vai a enfadar comigo por mencionala aquí, porque ademais como é unha moza adolescente, pois seguramente estou mirando así de lado a ver se me escoita. Que non me escoite. Escoitei por detrás que sí, que me está escoitando. O outro día comentaba que lle molestaba profundamente, estaba lendo un libro, e que lle molestaba profundamente que a traducción estaba feita unha mala traducción e que se notaba que a linguaxe era moi pobre, ademais que había moitos leísmos, laísmos e todas esas cosas. Detecta eso porque é unha lectora de calidade e ten un gusto literario xa ben feito, cando estamos a falar, porque estamos a centrarnos en cuestións literarias. Podríamos falar de textos instructivos, de outros de textos informativos, etcétera, etcétera. Pero é o mesmo, unha vez os afás, pero iso depende de nós. A clave está nos docentes, en saber como os escolmamos, en saber como os presentamos ao noso alumno, ao noso alumnado, e a como os afacemos a ese tipo de lecturas. Despois eles desbotarán as que non cumplan con esos requisitos de calidade. Eu digo sempre que a lectura é como unha adición. E o que tivo un subidón cun un libro vai a buscar ter sempre, repetir esa sensación que tivo nesa ocasión. Pero nos pasa a nós, eu non sei se vos pasa a vos en moitas ocasións. Eu vexo blogs de lectura, recomendacións ou nos xornais, nos suplementos que hai literarios, vexo unha recomendación e xa me tarda, se o vexo o domingo, xa me tarda o luns para ir a mercalo. E cando despois me enfrento a ese libro e resulta que non é para nada eso que eu comprara, xa non me molesta tanto os cartos que metín como o daño que me fixo como lectora. E o mismo é o que temos que procurar non facerlle ao noso alumnado daño no xermen dos futuros lectores. Aí entraría tamén o tema da escolla, do canon, en infantil, o bo que hai, que é estupendo, que sería estupendo se se aproveitase ben, como é o teu caso, claro, é que hai moita liberdade a hora de escoller iso, boas lecturas, álbumes ilustrados potentes, tamén nos que a ilustración dá moitísima información e demais. Pero claro, logo te atopas con que pois as miñas estudantes do grau en educación infantil van a aulas de infantil e cando lles digo, bueno, inspeccionade aí a biblioteca de aula, a ver se hai, estou buscando, neste caso estamos buscando Lix escrita en galego, pero xa non é que non haxa nada escrito en galego, o que hai escrito en castelán tamén é La Patrulla Canina, Peppa Pig, é dicir, os éxitos, os grandes éxitos dentro do mundo da animación, pois sacan, por merchandising, lóxicamente, pois sacan tamén, claro, o tema de Disney, que dis ti, Ángeles. Entón, aí, eu fago tamén unha cousa co meu alumnado de educación primaria, que é que facemos, bueno, como eu son así tan subversiva, facemos así, bueno, unha cousa que lle chamo eu, que libros que tiveches, que libros que te obrigaron a ler mandarías ao lume.
Entón facemos como unha queima de libros non real, pero entón cando facemos esa que cales salvarías e cales levarías ao lume, non? É sorprendente tamén, é moi sorprendente que moitos libros dos que chamamos clásicos, que parece que os clásicos non gustan, pois resulta que hai moitos deses clásicos que sí que os impactaron. Por exemplo, en Rapaces e rapazas que non son galegofalantes, Agustín Fernández Paz sempre sae como autor que durante a secundaria leron ou durante a primaria e lles quedou. Sempre sai Agustín. Por que será? Por que será? Pásame con outros autores, por exemplo, pois Plenilunio de Muñoz Molina, pois pásame que teño algúns que lles encantou e outros que odiaron, e moitos outros autores e autoras que non vou nomear aquí porque logo mellor nos escoitan. Lamentablemente Agustín xa non está connosco, pero a súa obra sí, non? Muñoz Molina sí que está, pero bueno, seguro que este faladoiro non o escoita. Entón, o que quero dicir é que os clásicos depende que clásicos. É que, claro, haberá que saber que ese canon quen o fai e por que o fai ou por que o fixo, que levamos con ese canon non sei cantísimo tempo, porque eu cando me falan de Plenilunio tamén o tiven que ler eu hai 40.000 anos e sigue lendose Plenilunio. Bueno, seguramente no seu momento pois marcou unha época, pero mellor pois é hora de... Pero, sin embargo, Sin Noticias de Group, por exemplo, é un texto que ten moitísimo éxito. E de que anos é? Dos 70? Quero dicir que non teñen por que ser tampouco lecturas que estean aí moi cerca deles ou que falen de acoso nas aulas, ou de que non digo que non se... Son temáticas que están aí, que son importantes, pero tamén hai que ter en conta que as lecturas que se levan ás aulas teñen que ser de calidade, non se trata só de que porque tratan tal tema, porque como me contaba un día unha autora moi recoñecida do noso panorama galego, di, bueno, eu teño amigos escritores ou escritoras que son escritores para adultos, pero como agora viron un filón moi grande na LIX, están tamén empezando a escribir LIX con esas temáticas porque saben que os coles van mercar os seus libros. E ela, esa persoa, esa autora, pois dubidaba sobre a calidade de algunhas desas lecturas. Entón, bueno, ese é outro tema. E que son tantos... Non, a ver, Monse, eu visito moitas bibliotecas, pero moitas. Sí que vexo nos últimos 10 anos unha virase increíble nos fondos que teñen as bibliotecas. É verdade que vas a algún e necesita a veces unha renovación, pero moitas delas se están aproveitando da situación tan boa que vivimos. Non, pero... Sí que hai malos libros, pero hai... Javier, pero falo de bibliotecas de aula, non das bibliotecas escolares. Falo de bibliotecas de aula, que é unha docente ou un docente que non das bibliotecas en sí. As bibliotecas escolares está claro que, bueno, son un exemplo, ademais, en liñas xerais. Claro que hai de todo. Pero eu falo máis das bibliotecas de aula, que son as que máis lle chegan a un alumnado de infantil, as da súa aula, non? As que a súa profe ou o seu profe selecciona. A ver, é que o tema do canon é difícil, despois hai un canon particular de cada un, que é o que cada profesor, ao marxe do canon oficial que falaste de Plenilunio, hai un canon de que cada profesor o ten e leva aí. E para que o leve un bon canon, ten que ser un bon lector, estar moi actualizado. Hai libros maravillosos hoxe en día, pero te obligan a unha actualización constante. A veces o profesorado precisa algo de axuda para estar actualizado en todo isto que sae. Pero eu estaba mirando, nos centros galegos hai cerca de 300 clubs de lectura. Con un número... Eu visito algúns institutos que teñen 20 clubs de lectura, ou que teñen 10 clubs de lectura. Podo citar, non un caso aillado, pero uns cantos casos. E estaba lendo a lista de libros máis leídos, non? E estaba lendo A balada dos unicornios, Ledicia Costas, textos moi contrastados e autores Ledicia, que é o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil. Penúltimas tendencias, Carlos Negro, outra vez Ledicia Costas, Eva Mejuto, Andrea Maceiras, Senlleiras de Antía Yáñez, que é un libro
que non é un libro fácil, que plantea moitos dilemas da nosa sociedade e dos adolescentes, é dicir, Agustín Fernández Paz, Mark Handon, Persépolis, Engurras, es decir, cómics que son cómics que traspasan todas as fronteiras de idades, ¿no? Está Domingo Villar, Xavier Puente do Campo, é dicir, eu creo, Janter, nada, hai libros que a mí sorpréndeme moitos de literatura contemporánea que estén en este listado e que dan conta de que eu creo que o que se lê nos centros, a ver, non podemos extrapolar a todos, sí, é verdade, pero que sufriu moitos cambios o tema da lectura nestes últimos anos, pese a que eu me fixo nesta conversa que temos todos, e sobre a lectura nos dais conta que hai moitas veces unha lectura apocalíptica, que nós mesmos, eu tamén, que somos moi críticos, as campañas non valen, os editores se queixan, algúns profesores nos queixamos de que o que se está leendo do canon, pese a que eu creo que vivimos un momento bastante privilexiado neste sentido. Sobre todo, eu vou a defender aquí en Galicia, eu creo, por exemplo, a ver, isto é un dato, depois os comento outro tema da lectura, da consideración que ten moita xente da lectura, que tamén o vimos no confinamento, non? Algúns grupos políticos co tema da cultura, bueno, non lles merece a importancia que ten, incluso utilizan palabras peyorativas para referirse a xente da cultura. Por aquí en Galicia, por exemplo, o último informe PISA publicado, non el deste ano, sino 2016, fala que nos en comprensión lectora, Galicia, estamos por media de España, por media de la OCDE, eu creo que o que se está facendo nos centros, o tema das bibliotecas, ten moito que ver, o que se está... Non sei se é todo moi apocalíptico, xa digo, editores, a veces libreiros, docentes... Claro, cada uno desde su ámbito ten a veces unha visión, algúns positivas, pero outros un pouco que non se lee o suficiente, que en España os índices son baixos, pero se publica un montón de libros. Por outra parte, hai moitas contradicións en todo isto. Non sei que opinades de todas estas, lancei moitas ideas, perdoade, collera que querades. A min alégrame, felicítote polo teu optimismo, de verdade. Non fago máis que maravillarme con ese optimismo. Eu, de todos os modos, nunca serei optimista mentras vexa un rapaz que vai no autobús e vai mirando un móvil en vez de mirar en troques de estar mirando un libro. Quero dicir... Pero a mellor está lendo un libro no móvil, Ángeles. A mellor está lendo un libro no móvil. Estará con WhatsApp, seguramente. Bueno, se é lector, estará con WhatsApp. Esa é unha cuestión a observar, Eu non sei se pasa a vos nos medios de transporte, nas salas de espera de unha consulta ou así. Antes vías a xente con un libro nas mans. Agora, o raro é ver a unha persoa con un libro nas mans. Pero non só nenos, adolescentes, xente maior, moita xente, quero dicir. Exactamente. Xente maior. E eu, de verdade que non podo máis que felicitarme cando vexo todos os datos que saen de bibliotecas escolares, do número de clubes, pero o que digo sempre, os que leen moito e os que non leen nada. Hai unha bolsa aos que non damos chegado, e esa bolsa aos que non damos chegado, sabemos perfectamente... É real, sí. E despois que se fan moitas actividades de biblioteca, e isto, vamos a ver, non quero ser crítica coa xente que desenvolve a labor nas bibliotecas, pero creo que hai unha gran confusión sobre unha cuestión que precisamente é o título do noso libro. Actividades alrededor do libro e alrededor da lectura. Que é o que temos que facer nos centros educativos? Facer actividades alrededor do libro ou alrededor da lectura? Vos que pensades? Agora pregunto vos eu. Pode haber un solapamento. Eu o teño claro, pero bueno. Sei o que queres dicir, sí. Unha biblioteca pública ten actividades alrededor do libro ou alrededor da lectura. Como nos repartimos o bacallau? Porque estamos todos a facer o mesmo e a casa por barrer. Na escola é onde temos que ensinar a ler. Ensinar a ler. Non facer tanta xincana, tanta actividade, tanto disfraz cos personaxes dun libro, que é onde nos estamos confundindo. Entonces, aí é polo que eu non son capaz de ser tan optimista, Javier.
Eu, por moito que me canten as estatísticas de que hai 4.000 bibliotecas, 5.000 ou tropeceentas mil bibliotecas, de que fan 400.000 actividades. Sí, pero mentras as actividades non vayan ao cerne do que teñen que ir, que é a facer lectores, quedámonos nas mondas e estamos a dar voltas nas mondas e os resultados á vista están. Vamos a ver, Pero 4.000 cursos de actividades de formación de 6.000 horas, cada mestre fixo 6.000 horas de formación. Bueno, conseguimos facer máis lectores dos que temos. O que me decías antes do informe da Fundación Germán Sánchez Ruiz Pérez. Se leu moito máis durante o confinamento. A pregunta clave é: hai incremento de lectores? Que se lera máis? Non, incremento... A cuestión é, hai máis incremento de lectores? Ese é o reto que nos temos que todas as persoas que estades implicadas en bibliotecas escolares, o tedes moi claro. Vos o que queredes facer é lectores, pero non todo o mundo que está ao frente dunha biblioteca e non todos os docentes que están na escola se decatan de que hai que facer lectores. Pero xa... actividades alrededor do libro. Claro, pero xa non só son as bibliotecas, porque, claro, aí é tamén labor de todo o profesorado que non está só nas bibliotecas, porque a labor si é dentro da biblioteca e é aillada, non funciona. Eu estaba lendo un libro que me pareceu maravilloso, que se titula La sabiduría de lo incierto, que é sobre lectura e condición humana, etc. E, claro, unha das cousas que di a persoa que escribe este libro, Joan Carlos Melís, di que, claro, que todos temos que ser profesores de lingua e literatura. Non só poden estar as bibliotecas, non só pode estar o profesor. Hai moitos profesores que hoxe en día dan clase de lingua, ánsiles, nada máis, sobre todo cando estamos falando xa de secundaria, os últimos ciclos de primaria, secundaria, e despois eu te pode contar anécdotas que me atopei en algún centro cando empezou a hora de leer e cando empezaron todas estas iniciativas que eu creo que poden axudar a que este panorama cambie, que hai xente que me comentou en algún momento que ela non quería facer isto porque el non leía. Entonces, claro, es que eu creo que é unha labor conxunta de todo o profesorado. Se non é conxunta, é moi difícil. Totalmente de acordo contigo. Claro, se o distino, sí, por suposto que dis. Que quero decir que é algo que a veces que excede o tema da biblioteca, que ten que ser algo do profesor de lingua, do galega, do castelán, do de historia, etcétera. De todo, sí. Totalmente, vamos a ver, eu non estou cargando contra... Sí, entendo, sí, que te entendín perfectamente. O que estou apuntando é a que mentras os docentes non enganchen na lectura ao seu alumnado, cada quen desde o seu ámbito, lecturas científicas, textos informativos, textos instructivos, textos literarios, textos teatrais, textos poéticos, cada quen dentro do seu ámbito, e se queren con unha concepción utilitarista, hasta, ou permito, ata que sexa con unha concepción utilitarista, pois, que lean este libro porque llevo para esta asignatura. Bueno, pois, hasta acepto esas cuestións. O que non acepto é que non fagamos lectores na escola nos 15 anos que os temos ali dentro. E que educamos todos, e que todos facemos lectores, e que a sociedade ten que facer lectores. Efectivamente, Javier, pero a nós págannos por eso. Sí. É un dos nosos objetivos. Non, pero... Bueno, eu tamén estaba pensando con isto, claro, a ver, o tema da lectura que falábamos antes é un tema que tamén... O tema de animar a lectura e de crear lectores e de construir lectores que hai quien di que non se poden construir lectores, que os lectores van formando eles solos con camiños que ti vas sembrando e poner pintiñas aí e que eles xa... que é unha falacia eso de falar do tema de construir lectores. Pero pode ensinar a ler a alguén que non se emociona coa lectura, é outro tema. Pero eso iría que Monxo pode decir, xa non só da lectura. Non hai docentes que a mellor non teñen vocación de ser docentes, e iso se vai do tema, pero xa ten relación con todo a didáctica, a pedagogía. Claro, se ti non crees, non estás entusiasmado, non eres unha persoa que te entusiasma o noso traballo, que te ten que entusiasmar, pois é difícil transmitir todo eso que intenta a lectura, pero que intentamos tamén a través de outras materias, áreas, etc. Está claro que é unha cuestión de carácter tamén de cada quen, non? Lo decís no libro, en algún momento, Sí,
A ver, facer todo o que faz na vida con certa paixón. Non todos somos iguais, cada un ten unha personalidade, pero sí que é certo que un docente ten que ter aí esa chispa. E é tan fácil, eu creo que é tan fácil como adicarlle cada día ou, non sei, o principio da clase a lerlles algo, a ler un cacho, deixar como hai unha semente para que eles queiran saber máis. Iso a min funcionoume bastante ben co meu alumnado co que decía do grau en educación primaria, porque cada día que tiñamos 2 días de clase a semana, o primeiro deles sempre iniciaba cunha lectura que estaba relacionada co noso autor ou autora da semana, non? Entón, empezaba con esa lectura, eles non sabían quen era, nin que era, nin nada, e logo, pois xa empezábamos a falar e demais. E quedaban como expectantes, non? Acórdome cando empezamos a ler, por exemplo, La historia interminable de Michael Ende, non? Ese momento no que o neno entra na libraría e tal. Aparte que fixemos unha comparación coa película, porque na película, por exemplo, pérdese moitísimo do que é a descripción da libraría no libro de Michael Ende. Entón, bueno, é cuestión de irlles deixando, así, de lerlles un cachiño, non todo, dar como di Guadalupe Jover, trailers de lectura, non trailers, eu son moi fan das constelacións literarias e destas cousas das que fala Guadalupe Jover, e eu creo que se trata diso, de ir deixando, verdade, así, esas sementes, para que logo queiran saber máis, ou que te digan ao final da clase que tamén, mira, poderías me deixar ese libro? E eu, claro, home, toma, lévao, e xa o devolverás. É que eu tamén o quero. Vale, pois logo yo pasas a fulanito ou a menganito. Non sei, creo que non é tan difícil se hai se hai gana e disposición. Se non hai, pois... Pero como todo na vida, supoño, non sei. Sí, eu, bueno, quero engadir así a nivel anecdótico dúas cousas. A min, unha das estrategias de promoción da lectura máis sinxela que fixen e que me funcionou mellor foi levar o libro, que tamén se menciona no libro do que estamos falando, levar o libro que estás lendo a clase. Porque nese momento tamén non deixalo, e ás veces é sen querer, pero tamén pode ser intencionado, deixalo en riba da mesa, sobre todo mellor se ten un título así que poida chamar a atención, xa os podes un pouco conquistar por aí, non? Ou se ten unha portada, non sei, pois iso é tan sinxelo como quitalo do bolso un momentiño, pousalo fora, quitas os marcadores e volvelo a meter. Pois aí xa amosas unha que ti és lectora, é dicir, que algo é unha paixón que che merece a pena na vida, que non lles estás contando unha película, senón que estás falando do que ti despois faz, non só de algo etéreo. E logo, tamén en relación co que decías ti, Monse, outra cosa que me quedei un pouco abraiada, eu este ano din formación profesional básica, que, a ver, en principio non é un ámbito moi... non é un tipo de público moi propenso, ou que nós pensemos que vai ser moi propenso a converterse en futuros lectores e lectoras. Pero sí que fixen así varias sesións pouquiñas de lectura compartida. Eu facíalle sentar así nunhas alfombriñas que preparamos e pois facíamos, pois ás veces poñíamos un antifaz para ler en alto e simplemente para escoitar, un pouco para anular o sentido da vista, facíamos cousas así raras, non? Pero claro, son adolescentes e en moitos casos teñen xa 17, 18 anos, entón a min esas sesións resultabanme duras. Entón chegou un momento en que parei, ao cabo da cuarta ou da quinta, e achegáronse varios rapaces, preguntaronme se podíamos repetir a experiencia das lecturas. Entón, home, eu non creo que convertese eses nenos, sinceramente, en lectores para toda a súa vida, pero sí que algo xermolou, algo, polo menos, non, achegas a lectura de alguna maneira. Bueno, eu non sei, que creo que me dá a impresión que deberíamos casi de rematar, porque tiñamos como unha hora, xa nos pasamos de hora. A ver a quen chegue ao final deste faladoiro. Claro. Esperemos que sí. Además que, claro, que se fala que na rede o tempo de atención é menos, nós como somos todos lectores, pasamos moito tempo cos libros,
transpoñemos esa lectura larga a este medio. Eu leí outro informe destos que me animou moito, porque ao mellor anima as autoridades e a moita máis xente que pode meter máis recursos en isto, que decía, la lectura, es outra ficha da Fundación Germán Sánchez Ruiz Pérez, dice, la lectura puede ser la clave para salir de la parálisis económica, ¿no? Dice, la competencia lectora será clave en la creación de riqueza, mediante la transformación de la información en nuevos modelos de negocio. Dice, hay una caja de herramientas de la lectura para salir de la recesión, la capacidad de expresión, escrita y oral, la comprensión lectora, empatías con otras culturas. Las 10 economías más innovadoras del mundo están por encima de la media en la lectura del informe PISA, es decir, que se da cuenta que la lectura, comprensión lectora, lo ponen por encima de todo lo demás. A lo mejor esto, no sé, ya para terminar, pues anima a muchos referentes, yo veo alguna cara diciendo que no, políticos para... Eu estaba pensando en Donald Trump directamente, non o vexo eu. Non o vexo eu lendo moito, pero bueno. Para que varíe la consideración de la lectura, que yo creo que aún hay mucha gente que no considera la lectura ya no solo como lo que hablábamos nosotros, que nos habite en nuestros mundos interiores, sino también como una herramienta, que yo creo que ahí sí que puede cambiar mucho esa concepción, como una herramienta para que nuestra relación con la sociedad, con el mercado laboral, sea mejor, que yo creo que ahí sí que es un punto importante. Sí, Javier. Eu lín o mismo informe, Javier, vese que somos aficionados, bebemos nas mesmas fontes. E ademais, eu non, lino porque me despertou a curiosidade. Dicen, bueno, vai a ser a lectura como se vai a convertir no elemento diferenciador de futuro. Vamos a ver, tampouco necesitaba moitas explicacións, pero quería, para entender eso, pero quería ver como argumentaba e como analizaba a Fundación Germán Sánchez Ruiz Pérez. E cando rematei, digo-vos unha cosa e non me tomedes como unha banalización ou un simplismo. Dixen eu, tampouco fai falla ser moi listo para decatarse de que no futuro o que nos vai a diferenciar a uns de outros é aqueles que somos capaces de ler o mundo, xa non só de ler nun libro. E para ler o mundo temos que ler libros, porque vai haber moita xente que non é capaz de nin ler o mundo nin ler libros. E iso, claro que vai a ser o capital dentro de duns anos. Razón de máis para insistir na cuestión que estamos sobre a que estamos debatindo, que é fundamental facer lectores na escola. Ángeles, non é banal. Perdón? Non é banal o que dis, non é banal. Hai moita xente que non pensa iso. Pero o caso é... Un segundiño, Monse, nada máis que un segundo. Quero decir unha cosa para rematar, que vos vou a deixar desconcertados de todo o que levamos dito. Ahora mismo vou botar por terra todo o anterior. Ai, señor. Transitei por todo o sistema educativo sin ler un libro. Eu transitei por todo o sistema educativo sin ler un libro recomendado, atentos, sin que me fixeran ler un libro na escola. A ver, vamos por partes. Nin na escola, nin no instituto. Eu teño 53 anos, tampouco son nin veño da caverna, pero igual que a min pasaron moitas persoas. Eu tiven a sorte de que nosa nai sempre nos inculcou a lectura e nos pedía que lle léramos na casa. E aqueles libros que a nós nos emocionaban, nosa nai pedíanos que lle os léramos a ela. Ao mellor a clave está aí. Ao mellor está a clave aí, porque, insisto, transitei por todo o sistema educativo, sin que, eso sí, sei as datas de nacemento e de defunción tamén irán de parte dos literatos, pero nunca me puxeron diante un fragmento de ningún desos literatos. Entón, aínda que cargo moito contra a escola, hai un factor que era o que apuntábamos ao principio, volvemos a circular, volvemos ao principio, o vínculo que se establece coa persoa que quere inculcarnos ou quere inocularnos o virus da lectura. Eso é a clave.
E que, ademais, algo ten isto da lectura cando en sí a sociedade ten claro que importante é. Porque ti cando lle preguntas a típica pregunta que fan de e ti que fas no teu tempo libre? E que di a maioría da xente? Escoitar música, ler, é mentira. En moitísimas E ver ocasións as dúas. mentira. Pero é o primeiro que lle ven porque lle parece que é o políticamente correcto. Dicir, que faz no teu tempo libre? Non di, vou de cervexas cos colegas. Vou de parranda, porque eu no meu tempo libre a mí o que me gusta é emborracharme. Non, a xente di, gustame escoitar música, xa non din clásica, din música, pero bueno, clásica, ver documentales de la voz e ler. Entón, a xente di iso. Se o di, é porque realmente, no fondo, se sienten culpables. Eles saben que é importante. Entón, fagamos algo nese sentido. Creo eu, vamos. Imos acabar así en plan guerrilleiro. Veñan a ir. Non podo engadir moito máis, porque con ese alegato final... Nada, a ver, claro que sí, porque todo o mundo sabe no fondo que ler abre mundos, que tamén decía Ángeles, non? Non temos moita máis maneira de acceder a eses mundos se non é lendo tampouco. Entón, claro que é importante. Agora, pois mira, se saben que é importante, entón, efectivamente, teremos que dar coa tecla para que tomen conciencia de verdade. Ou non sei como se pode facer, pero... Aí está, nada, intentando. sí, que moitas veces eu tamén me pasou como Ángeles, transitei polo sistema educativo e leí moi poucos libros, leín algún, leín, pero sí que comparto, pero creo que agora, en cambio, xa cando daba eu clase, os rapaces non teñen nada que ver como coa nosa época que non leíamos prácticamente. Eu leí, sí, estaba facendo memoria, ahora en moi pouquiños libros. Agora non vamos a entrar en máis debate, len máis libros, eu creo. Creo que len máis libros. Eu por aí Lemos máis rondo... libros, ou desde pequenos xa len libros. Creo que a situación... Eu son optimista, penso que é mellor. Entón, nada, creo que estamos todos de acordo da importancia da lectura, o labor que se está facendo que debería de mellorar, claro que é verdade. Bueno, foi un placer esta conversa que podería seguir e seguir e seguir, sí. porque quedan moitas portas abertas, que eu creo que é importante da lectura que te deixe unha porta aberta, non? Sempre para que ti a penetres e te camines por 1000 mundos que se van abrindo a través desto, non? Entón, creo que tamén pretendíamos habitar esos mundos e eu creo que de alguna maneira os habitamos, non? Nesta conversa. Así que, bueno, a verdade que un placer estar con xente tan activa na lectura e que sabedes tanto de tantos temas. Moitas Eu gracias. creo que somos apaixoadas do noso, verdad que sí, pero eso é compañeiras? importante, da lectura e da educación, sobre todo. Eu creo moito na paixón e no sentimento en todo. Na labor educativa e na lectura moito máis. Bueno, moitas grazas a vos. ao Flip por convidarnos. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Apertas grandes a todas. Ana e a todos. Hasta logo. Chao. Chao.